agosto. Moitos afortunados gozando das súas merecidas vacacións. Uns na praia, outros no campo, outros desfrutando do ocio da cidade, moitos de festa, outros elixindo o modo relax. É que así é o verán. Unha época para deixarse levar, para gozar. Moi boas noites. Estamos en agosto e tendo que traballar ou non, iso significa que toca divertirse. Sobre todo nunha semana tan especial como esta. A semana grande da festividade da Asunción, o xoves 15, e do San Roque, o venres 16. Festa, festa e máis festa. Así que, non nin o imaginas desta noite, toca poñerse modo verán. Ollo os máis festeiros da casa. Viveiro, Vila García, Betanzos, Melide, Cervo. É que estes son só algúns dos moitos lugares onde se celebra o San Roque en Galicia nesta semana máis festiva do ano. Imos acercarnos ata algúns destes lugares para ver como son os preparativos e como se viven estes días. Cantas festas se nos amorean por Galicia adiante. Que saiban que volvemos á Mariña, porque estes días celebran en Viveiro as festas patronais, na honra da Nosa Señora e de San Roque. A celebración de San Roque en Viveiro é moi antigua, ven dos tempos da peste negra. O motivo foi que San Roque foi sempre o santo protector dos apestados. E o pobo de Viveiro, en plan de devoción popular, póñese baixa a vocación do santo. E para iso, que van a facer? Van a construirlle a San Roque, no convento de San Domingos, un altar. Un altar que é o altar dos patronos. A festa de San Roque inicialmente facíase en Viveiro Casco, na cidade amurallada. Polas rúas era unha procesión, corríanse 2 touros que poñía o concello para a diversión da xente e ao mesmo tempo facíase toda unha serie de actividades ou festexos en torno á celebración cunha misa. A partir de principio do século XIX chega un momento que a romería vaise trasladar á parte alta, á parte do monte. Cando fixeron a San Roque co patrono do pueblo, unha das obligacións, a parte de misa e eso, era tamén ter que subir arriba nunha das primeiras costas que hai, chamase Pedeboi, poñían unha caseta ambulante donde vendían chocolate e churros, para que a xente subira. Unha vez que amanecía, xa abrían a capilla, ibas visitar o santo. Entonces, nada, dicese unha pequena oración e vanche dando o santo para que o ubiques e tal. E despois deso, hai unha misa, despois da misa está a procesión, dan unha voltiña o que é a ermita, e despois, unha vez que acaba isto, festa rachada, ven sempre un grupo de gaiteiros ou algo, e a bailar, a saltar, e cansarse para boixar outra vez a pé. Os cabezudos suelen salir os 4 ou 5 días antes de San Roque. Fais a izada das bandeiras, que é o que dá comezo ás festas, sales o día seguinte, despois é o día da romería. Intentamos facer cada día un percorrido distinto para ir un pouco por todas as calles que se pode acceder de Viveiro. A bruxa é o que lle fai a gracia aos nenos. Os nenos van detrás nosa berrándolle, bruxa fea, fea mala, entonces a bruxa, cando intenta coller o despistado, dá a volta e sale correndo detrás deles. Ao final é o que lles fai a gracia aos nenos. E van un pouco o príncipe e princesa para facer o xogo de Blancanieves logo. Levan os enanitos, que levan nenos a partir de 7 anos, levan as cabezas postas, e nosotros levamos os xigantes. Sempre facemos a mostra folclórica coincidindo co primer domingo de agosto. Entonces, de alguna maneira, é o comenzo das festas patronais. A partir da mostra xa continúan o resto da programación das festas de Viveiro. Nos incluso co grupo de gaitas de Lagos da Terra, pois saese a acompañar os cabezudos, xigantes e cabezudos, van acompañados da nosa agrupación de gaitas. Aí estamos, dentro das programacións, e upando a Viveiro o que queremos darlle o mellor que sabemos, que é bailar e tocar.